O premio Trasalva ten lugar neste acto literario para destacar a figura dun dos persoeiros clave non só da literatura galega, senón universal. A Fundación Otero Pedrallo, que nos convocou, asumiu o compromiso de exaltar a figura deste autor, polo que, entre outras accións, decidiuse a organización deste premio para a difusión e valorización da súa obra. A Guía de Galicia aínda non superada hoxe e que foi, digamos, un anticipo, logo direi, de todo o que hoxe pomos en valor, que a paisaxe, a admiración para a paisaxe, o disfrute da paisaxe, o cuidado da paisaxe, etc. Non? A Xunta de Goberno considera que o seu ensaio Fuga e retorno de Adrián Solovio, Galaxia 2018, é, a día de hoxe, unha das pezas claves para chegarse ao intelectual trasalvés. A Comisión tivo en conta tamén que en Ramón Villares, dende as súas responsabilidades de reitor da Universidade de Santiago e de presidente do Consello da Cultura Galega, así como desde a actividade como investigador e catedrático, soubo integrar investigación e acción cultural para entender mellor a Galicia contemporánea. Camiñaba prolda e alba, indo fascículo cía por as costas de Trasalva, encho o valeiro do morto vento, pecha unha fuxe na terra. Aparece en primeira persoa, a miña amizade con Castelao e outros escritos. A continuación, e en letra aínda máis pequena, figura ela como editora. Imos ver como resolve esta enleante cuestión. A obra divídese en dous bloques perfectamente diferenciados. A primeira parte, máis reducida, titúlase Introdución, Castelao visto por Otero Pedrallo, achegas a historia dunha amizade. Esta historia comeza en Landoi unha sexta-feira de xaneiro de 1951. Un grande acontecemento na aldea. Na casa da Adelina, filla de Ramón e Virtudes, nace o fillo primoxénito, froito do seu matrimonio con Manuel, natural do Capeirón, na mesma parroquia, que deixou atrás a casa paterna para facer vida coa muller dos Ouros. Este foi o resumo da súa vida, e que mo apoña a min, tamén me fai máis persona, quizá máis humilde, pero ao propio tempo máis auténtico. De modo que grazas, Charo, pola tua xenerosidade. Quero tamén agradecer á Editorial Galaxia, que, como saben, forma parte principal desta fundación, a coordinación e edición do libro, que está cheo de imaxes e de textos, que é unha especie de fotobiografía, de imaxes que trazan o meu percurso vital e tamén de textos que, cunha grande xenerosidade, expliquen algúns dos meus, non sei se andares, máis que saberes, polo mundo adiante.